Bueno, quintetos por parte de Río Natura, Xanthopoulos, Pumprala, Corbacho, Muscala, Mineras. Saltará Muscala por ese primer balón con Larsen. A carón de Larsen, Cougers, Veiters, Arco y Arteaga en la Bruxador. Rescató Mineras, está ya manejando para el conjunto galego Xanthopoulos. O base grego, mueve ese primer balón para Mineras. Mineras para Xanthopoulos. Y antes de él tenga Veiters. Móvese por fuera Corbacho, primera tripla de Corbacho, dentro. Primeiro lanzamento de Corbacho, 3-0 Río Natura Monbus. Sí, importante además comenzar ben, nada mellor que comenzar con unha tripla dun especialista e con unha boa porcentaxe. Movendo Arco, balón para Veiters. Veiters para Arco, a resposta de Salva Arco, tripla de Salva Arco. Enganchouse Pumprala no bloqueo, castiga Salva Arco, 3-3. Corbacho, aí vai outra, tripla agora non entra, rebote para Larsen. Larsen para Veiters. De momento, duelo de Canoneiros no SAR. Penetra Veiters, saca para Coguer, está pisando el lanzamiento, van a dar de 3. Tripla para Coguer, a mí daba una sensación de que pisaba un poquillo, pero los colegiados, multó Sánchez Montserrat en Planels, a tripla que subió al marcador. 3-6, gana Manresa. Xanthopoulos, balón para Pumprala, móvese Corbacho, perseguido por Salva Arco. Todos buscando a Corbacho, balón para Minera, y ante él está Larsen. Pumprala, forzando Pumprala, balón o aro, acaba tocando esa bola, Muscala, no entra Larsen. Salva Arco, Amán de Muscala, acaba tocando Muscala y falta de Muscala, primera falta de Muscala, hay una acción con Arteaga. Sí, ollo as contras de Manresa, sabe moi ben, despois de primeira opción de rebote, salida importantísima. Neste caso, as entradas dos pivos grandes, neste caso Arteaga, a primeira punta de lanza, importantísima defensa de Río Natura Monbus. Primera falta personal de Mike Muscala, ahí está Veiters, hay falta en ataque de Veiters, balón para Río Natura Monbus. Forzó una vez aí o grego Xanthopoulos, unha das 5 incorporacións de Río Natura Monbus, campeón de Euroliga en ano 2007 con Panathinaikos. Moverá de banda precisamente o grego Xanthopoulos. Xanthopoulos con Pumprala, balón para Xanthopoulos. Aí na marcase, como sempre, Veiters. Móvese por fora Corbacho, busca dentro a Muscala. Muscala con Arteaga, a penetración de Mineras, pasilla atrás, lanzamiento, canastra de Nick Mineras. Con movimento, moi boa opción, moi ben xogado, además con responsabilidade. Non creo, non coido que este xogador lle pese moita responsabilidade que nervios. Balón para Salva Arco, o movimiento de Coguer. Coguer con problemas, ahí está Coguer con el Pumprala, de nuevo balón para Arco, flotó uno Corbacho, castiga Salva Arco. Hizo hoy un metriño Corbacho y aprovechó uno Arco. É un xogador que arma moi ben, con moi boa porcentaxe, un especialista en triplas, hai que estar preto de él, telo sujetado moi de preto. Pumprala, Xanthopoulos, balón para Corbacho, Corbacho, lanzamiento de 3 de Corbacho, esa no entra, rebote para Larsen. Larsen con Veiters. Gatro arriba, la Bruxador. Arteaga, lanzamiento de Arteaga y entre Muscala, rebotea Pumprala. Ahí está Pumprala en la contra, Pumprala, canastra de Pumprala. Protegeuse ante la tentativa de tapón de Larsen, anotó Pavel Pumprala. Moi buena acción, moi ben, goes to goals, rebote, rival en campo defensivo e rematar na canastra contraria. Arteaga para Coguer, Larsen, Arco, ahí está Arco, filtra hacia Arco trataba de doblar para Larsen y esa bola indican los colegiados que pro conjunto de Manresa. Primeiros 3 minutos de temporada consumidos no pabellón do SAR. En 3 minutos 16 puntos. Non hai queixa de momento. Lo importante é fixar as marcas. Neste caso, Larsen está ben defendido. De momento, Mineral parece un jugador duro, ben defensor. E logo salva Mira, Pumprala. Y está activado, como sempre, Pavel Pumprala. Está a fixar un poquinho mellor a marcase deste xogador. O xogador un especialista en triplas. Ten que estar preto dele e telo pretiño de un jugador que tira muy bien de 3. Quedan 6 segundos de posesión para la Bruxador. Moverá de banda Coguer. Sale Larsen para recibir. Balón para Veiters. Ollo, Castro, lanzamiento forzado de Veiters. No, ese rebote longo para Pumprala. Sí, segundo consecutivo. Perdón, apuntar o trozo de Anselin por
por Arteaga. Sí, señor, entró en cancha Josh Asselin. Se activó transfer para xogar esta xornada. Muscala, o lanzamento de Mike Muscala. Outra xogada de vos fundamentos dun estadounidense dos Lobos de Río Natura, canastra de Muscala. Moi ben aí Natura, Monbus buscando, pisou a seu defensor, moi ben o movimento hacia o tiro libre e tiro suspensou fronte a un defensor como Asselin. Cuguer con Salvarco. Asselin vende xogar a Liga en Irán, non estuvo na primeira xornada por problemas de transfer, e un xogador que xa leva 6 temporadas en Manresa, que curiosamente tamén xogou aquí en Santiago con Rosalía. Sí, señor, na primeira xornada non puido actuar porque non tiña o transfer en regra, chegoulle esta semana. Balón para Muscala, Muscala coa esquerda. O lanzamento saíuse, e unha das especialidades de Muscala, como saca ese balón coa esquerda, normalmente buscando o tabuleiro. O lanzamento que non entra, toca Muscala, balón para Corbacho. Corbacho con Xanzopoulos. 9-11, 2 arriba, Labruxador. 5 minutos e medio para a conclusión do primeiro cuarto no SAR. Berros de obra a obra. Hai falta persoal de Salvarco, non de Mineras. Vai indicar a Mineras. Sí, no bloqueo, falta de Nick Mineras. Primeira de Mineras, balón para Labruxador. Sí, logo trocaron en defensa o equipo de Manresa. Saliu Larsen con Corbacho, teñen moi ben estudiado, non van a deixar tirar. Sempre que poida van a intentar cambiar para que non teña o armado e poda tirar só. Ahí está Beiters, tratando de forzar, ya falta Xanzopoulos. Larsen, Salvarco, perseguido por Pumprala, busca por arriba. Canastón de Cuguer, asistencia Salvarco. Y eso que estaba o defensor absolutamente pegado a Cuguer. Lo que pasa aquí va de costas, pero pase sensacional de Salvarco, el remate do jugador francés de moitísimo mérito. 1,98 m Cuguer. Aí está o balón, a resposta de Corbacho. Agora por arriba encontrou a Muscala. Responde Río Natura, anota Muscala. 4 puntos, Mike Muscala. 11-13. Beiters, filtrase Beiters, canastra de Beiters. De momento as defensas podendo cos ataques podendo coas defensas. Sí, no, o adestrador está Moncho que estas cousas precisamente esto non lle gusta nada. Non gusta que penetren hasta baixo, que non saia ningún xugador a axudar. Neste caso estaba a pegar un pequeño de bronca a Minera. Mira Pumprala, bonito xogo de pés de Pumprala. Desbordou a Salvarco, anotou Pavel Pumprala. Vaya ritmo, sí, di Sergio. Manresa prepara un segundo cambio, Obradoiro con mismo quinteto con que empezaron. Ahí está Muscala tratando de parar a Asselin, pide falta, vaya que la falta a Xanzopoulos. Falta de Xanzopoulos, protesta o grego. Primeira falta persoal para Xanzopoulos, terceira de equipo de Río Natura Monbus. Sí, esto contigo, que acontece a mí pareceme que está como un pouco revolucionado o partido con un ritmo impresionante, que non sei se acabarán aguantando porque van a 100 por hora, veña contra, as defensas intensas, os tiros pues máis ou menos non chegan nunca a 20 segundos, a verdade que posesión son curtísimas. Anota agora Labruxador, anota Asselin. Entrou en cancha Giannopoulos, número 31, ex compañeiro de Xanzopoulos. Do base grego en Panathinaikos, do base grego de Río Natura. Tamén está Erickson, ahora Manresa con un equipo máis pequeno, con un pivonato como é Asselin. O lanzamento de Muscala que non, rebotea Beiters. Menos de 4 minutos, Beiters aproveitando o bloqueo de Asselin, o lanzamento non, no rebote Muscala con Asselin, hai falta de Josh Asselin, primeira falta persoal de Asselin. Bonito duelo ese de Muscala e Asselin. Dos xogadores altos, corpulentes. Vai ser unha boa proba esta para Muscala. Hai un xogador veterano, curtido, con oficio como Asselin. Foi o banco Mineras en Río Natura Monbus. Entrou Mario Delas, o internacional croata. Outra das novidades, das caras novas este ano do conxunto galego. Número 7 as costas. Xanzopoulos para Delas precisamente. Xanzopoulos. Sae Pumprala. O bloqueo para Corbacho. Ahí está Xanzopoulos para Delas. Ahí está Delas. Acaba sacando Delas. O lanzamento de Corbacho. 3 de Corbacho. Segunda tripla do Canoneiro do SAR. Anota Corbacho. 16-17. Aún de novo Río Natura Monbus. A verdade é que me extrañou un pouco este pase porque tiña superioridade física fronte ao seu defensor. Viu ben no lado contrario a Corbacho e o pase
de moito mérito para unha tripla con moi boa porcentaxe. Aí está Cuber. Como está Cuber, realmente sensacional o primeiro cuarto que estamos vendo. Anota Cuber, 8 puntos para él. Y eso que desta volta o defensor estaba pegado. No, estamos a sorprender este jugador. Moi ben na defensa un contra un, moi ben en posicionamento en ofensiva, tirando de fora, logo co Ali Rupo. A verdade é que físicamente é un portento e parece que é un jugador técnicamente. Bueno, 16-20, 36 puntos en 7 minutos. Sí, non é moi normal. Ahí estamos. Vale, otra cosa, no vayas por detrás, si vas por detrás, no vayas por detrás, Aí estamos vendo as mellores imaxes do que levamos e escoitábamos tamén o adestrador de Río Natura insistindolle a Corbacho, bueno, os aleiros en xeral e a Xanzópulos que non pasaran os bloqueos por detrás, sobre todo vendo o estado de gracia que ten Cuber ou Salvarco, vamos, dar unha tripla case segura. Está ben matizado porque son tiradores, non os coñecíamos, pero a porcentaxe é elevada e non pode pasar de cuarto hombre por detrás do bloqueo porque senón a nos machacar tirando de tres. Bueno, pues entrou en cancha Rafa Luz, sacou Rafa Luz, balón para Púmprala, de novo con Rafa, cambio na dirección de xogo de Río Natura Monbus. Cruzando campo Rafa Luz, menos de 3 minutos, Delas para Púmprala, Púmprala para Rafa Luz. Aí está Corbacho tratando de meter no bloqueo o seu defensor. Púmprala, balón dentro, para baixo Muscala. O poderío de Muscala, aí está escachando ante Aselin. 6 puntos Muscala. Moi ben o equipo, cambiaron a salida de Corbacho, quedou pequeno con grande, buscaron Muscala, que non é doado o pase porque hai moita axuda, buscaron dentro e rematou a xugada. Boa man agora de Rafa Luz ante Beiters. Aí está Rafa. Esta ten que ser a temporada da súa confirmación. Púmprala que penetra e falta personal de Giannopoulos. Falta de Giannopoulos, terceira falta de equipo de la Bruxador. Muy activo, como sempre, Pavel Púmprala. Corbacho no seu papel. Aí a solvencia do perímetro segue mantendo a Río Natura Monbus. E a clave vai estar na dirección de xogo e, por suposto, nos de dentro. Se os norteamericanos e os rapaciños funcionan, seguramente teñamos unha boa temporada. A mí Muscala está a gustar moito. Gana, fixa moi ben a seu defensor. Ademais, ten un defensor que Aselin está en algún momento un pouco perdido. Teñan que buscar e castigalo un pouquiño máis a partir de aí buscar a ventaxa. Entrou de novo en cancha Arteaga. Aí está Corbacho, lanzamento de 3, non, rebote longo nas mans de Creus. Subindo bola, Joan Creus. O bloqueo de Aselin. O lanzamento aberto de Aselin, o pick and pop que non entra, ese rebote para Rafa Luz. Acelera Río Natura Monbus. Pide dentro Muscala, balón para Corbacho, sae Púmprala. Aí está Púmprala que se remonta a liña, deixa para Rafa Luz para Púmprala, tripla que boa, tripla de Púmprala. Sensacional cuarto de Pavel Púmprala, tanto atrás como en ataque. E esta tripla de Púmprala pon por diante a Blue Saints Monbus. Hai moita actividade, moita intensidade, vos bloqueos saen moi ben. Os exteriores en posicións abertas para poder pasar dentro e logo teñen armando unha porcentaxe ata o momento moi importante. 7 puntos para Pavel Púmprala, tempo morto, la Bruxador. Bueno, pues aí escoitábamos ao adestrador de la Bruxadora, Borja Comenge, estaba insistindo, se había na pizarra no movimento de Corbacho, ese movimento que fai por baixo do tabuleiro no que adoita enganchar o seu defensor nalgún dos bloqueos e sae liberado para a tripla. Aí trataba de poñer contramedida Borja Comenge.
para tratar de frenar a Corbacho. Non é doada a defensa porque sae dos bloqueos seriados e logo as ventaxas dos que bloquean, porque se hai cambios que dan pequenos son grandes e teñen posibilidades de matar ese cambio. Balón en xogo, minuto e medio. Subindo bola Joan Creus. En diante de la Rafa Luz. Move para Eriksson. O Ix do Barça B. Emparellado con Púmprala. Carga balón dentro. Ahí está el lanzamiento de Giannopoulos. El lanzamiento de Giannopoulos. Quinón. Ese rebote. Serán 14 de posesión ahora. Lembren que hay cambio en las normas. El rebote ofensivo son 14 segundos. Ahí está Joan Creus. En ataque. En ataque. Perderon ya as presas. O fillo de Creus. Moi ben a axuda de Delas. Paso diante como corpo choca e busca falta en ataque. Entra Bendigua, retírase Corbacho. 21-20. 6 puntos para Corbacho. Estamos a sorprender moitísimo Larsen, non? Que non aparezca, que salió un pouquiño, que non este no campo. Un xogador que debe ter un partidazo semellante. Non entendo como non está a xugar moito máis tempo do que está a Como xugar. non lle dá máis continuidade, non? A verdade é que... Bueno, Perfecto. o seu técnico saberá. Sacou Rafa Luz, balón para Delas. Para nós case mellor. Sube bola Rafa Luz, balón para Delas. Delas de nuevo con Rafa. Sae Diguar. Púmprala. Y antes de Giannopoulos. Rafa. Vaya balón para Delas. Delas, lanzamiento ante Arteaga. Ganchiño, canasta de Mario Delas. Moi ben o bloqueo por liña de fondo, moi ben a saída, e moi ben o xiro por a costa, e pivote moi ben executado o tiro de Delas. Ahí está Arteaga tratando de poner réplica. Emparellado con Oriol. Saca o gancho Arteaga. Chora y entra. Anota Arteaga. Rafa Luz. 50 segundos. Ahí está Rafa. Balón para Púmprala. Diguar. Ofrece bloqueo Oriol Junyen. Tratando de enganchar ahí a Eriksson. Delas. Rafa Luz. Ahí están Rafa e Delas. Llevando 2 para 2. Oriol con Joan Creus. Vamos a ver que falla Oriol. Quedan 2 segundos. Hay que tirar. Lanzamiento no. Acaba tocando esa bola Diguar. O lanzamiento de Rafa. Chapa de Aselin. Balón para Arteaga. Joan Creus. Quedan 22. 20 segundos para que concluya el primero cuarto en el pabellón Dosar. Posesión la Bruixador. Joan Creus. Mira cara bloqueo de Aselin. Deixa que corra o cronómetro. Arranca Creus, perseguido por Rafa Luz. Lanzamiento de Aselin. O lanzamiento no. Ese rebote va a ser para Oriol. Oriol para Púmprala. Un segundo, hay que tirar. Sobraba ese pase de Rafa. Estaba fuera de tiempo el lanzamiento de Bendigüar. Concluyó primero cuarto. Espectacular en ritmo y en anotación. 23-22. Gaña Río Natura Monbus. Bueno, pues de nuevo desde el pabellón Dosar, 23-22, está ganando Río Natura Monbus, partido electrizante o que estamos vivindo tras o primeiro cuarto. Non hai tempo nin para facer faltas, como diría aquel. 3 leva Río Natura Monbus e 4 la Bruixador. Vaya inicio de partido, Manel, inesperado. A verdade é que é un partidazo espectacular, sobre todo por a intensidade que están a aplicar as dous conxuntos, o ritmo que están a seguir. A verdade, moitísima anotación que non lle gustará moito aos adestradores, pero si aos espectadores. E desde logo que se siguen así, non sei se chegarán ben, pero físicamente están a mostrar unha moi boa preparación física porque o ritmo é intensísimo. Bueno, pues comezou o segundo cuarto, manexa Creus, balón para Larsen que volveu á pista. Recibe Arteaga, o movimento do grego de Giannopoulos. O seu carón está Eriksson, balón para Larsen, o lanzamento. Vaya gorra, punteou uno Mario Delas. Que siga así Larsen. Balón para Rafa Luz. Delas. Movendo por fuera o conxunto galego con Rafa. Balón de Rafa para Púmprala. Púmprala para Oriol. Trata de facerse un ojo dentro. Delas, marcado por Larsen. Rafa, Púmprala. Oriol que percute o lanzamento. Mete o corpo, canastra. Embestiu contra Arteaga. Anotou Oriol Junyen. Moi ben xogado por parte de Río Natura Monbus. Moita paciencia. Pases de un lado a lado. Movendo o balón. Moi ben as continuacións. A verdade é que esta canastra moi ben xogado, con moito tempo e moi ben a situación final de tiro. Ahí está Giannopoulos, a defensa agresiva de Púmprala, toca Diguar. Diguar, vaya trompazo se acaba de dar Ben Diguar. Vou por riba do banco de Río Natura Monbus, tivo que apartarse dun chimpo Moncho Fernández.
Y bueno, ahí está de nuevo preparado para outra Bendiguar. Pero este é o pago que lle mostra o Seareiros. A verdad que senta así, que Mira, mira. pelexa. Claro. Mira. El xogador coda todo, un grande mellor, está a Increíble. jugar un ritmo impresionante. Acabou a posesión de Labruxador. Outra boa defensa de Río Natura Monbus. Bendiguar que está a piques de ser pai por segunda vez. A súa dona podía dar a luz hoxe, Vemos o nariz de Rafa Luz. Levou un golpe, está pidiendo campo, parece. Está pidiendo cambio, ¿eh? No, ¿Te da no, más no, sensación? no. Vaya a seguir. No, está marcando a xogada. Está marcando, sí, está marcando. a saída. Entrou en cancha Durán Scott. Vai xogar agora Blue Saints Monbus. Descanso para Púmprala. Con Scott e Bendiguar como aleiros. E con Delas e Oriol que continuarán por dentro. E aí está Rafa. Estaba a gustar moito tamén delas. Está un home serio, sabe. É que Manel delas é un pouco a fichaxe este ano ao xogador franquicia, un xogador que hai 2 temporadas media Europa se pegaba por poder fichalo, logo da experiencia en Rusia que non foi moi alá, mellor dito Lituania, e é unha das grandes esperanzas que ten depositada Moncho e o campo técnico neste xogador. Sabe o que fai, sabe xugar ben. Mira, lee Oriol. moi ben. Acaba perdendo Oriol. Oriol a pelota. Venga. E bueno, con susto incluído por os comentaristas da televisión de Galicia. Escapouse a pelota Oriol. Balón de fondo para Creus. Giannopoulos. De nuevo con Creus. Marcado por Rafa Luz. 25-22. Eriksson. Pide dentro Giannopoulos. Ahí está Giannopoulos. Giannopoulos emparellado con Rafa. Ayuda de Oriol. Giannopoulos Arteaga. Bueno, vaya man rapidísima de Rafa Luz. Ahí está Rafa contra Creus. Mete o corpo Creus. Falta de Joan Creus. Foi ben Rafa Luz, chegando, defendendo o posteo de Giannopoulos, logo chegando a segunda, chegando a axuda a doblar o balón e logo a contra, xugando e sacando unha falta personal a Creus, a Manresa. Segunda falta persoal na conta de Joan Creus. Sigue facendo xestos Rafa Luz cara seu nariz. Ten algún tipo de problema. Mentres move de banda Bendiguar. Entraron Alex Hernández por primeira vez en pista en Manresa. Xogando agora con Alex e con Beiters por fora. Son dous baixiños, con dous bases. Rafa Luz, balón para Scott. Scott, uy, vaya cambio de Scott. Scott, canastón de Scott. ¡Qué canastón de Durán Scott! Sí, a primeira que pode contra un frente a Alex, a verdad que moi ben o cambio por detrás, o cambio de ritmo e todo potencia, toda forte, moi ben Scott. Beiters, balón para Alex. Alex marcado precisamente con Scott. Deixa balón para Eriksson. O lanzamiento por elevación de Eriksson. Canastra de Eriksson. Primeros puntos para Eriksson. Primeros puntos de Manresa neste segundo cuarto. Perros de Obradoiro. A tripla de Bendiguar. Lanzamento. Non, estaba só, non entrou. Reboteou Larsen. Beiters. Menos de 7,5 para chegar ao intermedio. Larsen. Ahí está Larsen para Alex Hernández. Alex, no balón, que bien continúa a xogada Arteaga. De uno perfecto Alex, anotou fácil Arteaga. Moi ben, despois de man a man, bloqueo, directo, continuación. E moi ben o pase na continuación de Arteaga, perfecta execución. Rafa Luz, pide Scott. Desbota esa acción Rafa. Hay falta persoal de Eriksson. Primeira na conta de Eriksson, segunda neste cuarto para la Bruxador. Vai se banco Oriol Junyent. Entra Mike Muscala de novo. Que parece un bom troco, non é o momento de castigar máis interior, están a xugar un poquinho moito exterior, Río Natura, é o momento de buscar a este xugador Muscala, ten bons movimentos, cambiaron tamén Fronta Selín, castigalo ben, porque non é un gran defensor, e sacar a partir de aí ventaxas en ofensiva. Balón para Scott, o bloqueo de Delas. A ver ese 2 para 1, Scott, aguanta ben Scott, balón para Rafa, hay que tirar o lanzamento de Rafa, non rebote para Muscala, lanzamento coa esquerda, non quere. Segunda coa esquerda que se lle sai a Mike Muscala. Pedía falta por empurrón a Selín no rebote. Beiters, o lanzamento de Beiters. Canastra de Beiters por riba de Muscala. Sí, un poquinho tarde a axuda, tiña que dar un pasiño adiante, un xogador moi grande, e impoñer aí a súa altura, a súa envergadura.
Recupero ao liderado no marcador Labruxador, 27-28. Rafa Luz emparellado agora no cambio con Larsen. Diguar busca a superioridade o conxunto galego. O lanzamento de Dilas que non entra, rebotea Muscala, falta de Alex Hernández. Haberá tiros para Mike Muscala. Moi ben, buscando a rebote en ataque, moi ben técnicamente, coas dúas mans, un xogador que usa as dúas mans, é un xogador difícil de controlar porque está constantemente en movimento, fixa moi ben o defensor, é un xogador con moita envergadura e complicado de defender. Oye, por certo, Manel, Sergio, daquilo que se falou durante a semana de se o miudiño e este ambiente podía condicionar os novos, os novatos, nada de nada, No. Nada de nada. Vamos, certifico. Pero non se lle ve nada nervioso, ao revés, se lle ve con gañas, se lle ve intenso e se lle ve metido en ambiente. Bueno, ya xogaron aquí contra o Madrid, partido de presentación. Sí, señor. Lanzamiento de Muscala dentro. Xogador que acredita por Rivas. Números por riba do 80% en tiros de persoal ao longo da súa carreira. Bueno, hai que matizar que son xogadores que xogan fronte a moitísimos diareiros en universidades importantes, claro, en ligas importantes. Ollo con ese lanzamiento, tripla de Salva Arco, que acaba de lembrarnos que entrou no partido. Sí, si te despistas aquí, pase extra pas ao Corrucho, onde estaba Salva Arco, que é un especialista, se non ten defensa, moita ventaxa para un especialista. Anotou Salva Arco. Dous arriba para Manresa. Scott percutindo, ollo a axuda de Aselín. O inteligente Scott, sabendo onde está a súa vantaxe, haberá tiros para Durán Scott. É un momento para postear, físicamente moito máis forte que Alex Fernández. Ganalle, a partir de aí saca a ventaxa, ten que recibir a axuda, neste caso falta personal. Segunda falta persoal na conta de Aselín. Foi o banco precisamente o pivote, volve Arteaga. Na liña de persoal, Durán Scott. E a todo isto, dos partidos en xogo. No último cuarto, Estudiantes 71, Valladolid 56. 15 arriba Estudiantes, Valencia 70 y Guipúzcoa Basket 49. Recién entrado no último cuarto do partido. Está gañando, por lo tanto, Valencia por 21. Aquí Nosar, 29-31. La línea de persoal, Durán Scott. 30-31. 3 puntos na conta de Scott. Move Waiters. Entrou en bonus Labruxador, se o viron. Alex Hernández. Arteaga para Waiters. Larsen. Arco, botó lleno pé. Oye, que puede haber falta ahí de Arco sobre Rafa Luz. Alex Hernández aproveita o tapón de Muscala. Acaba cogiendo esa pelota Arteaga y anotando. Yo creo que pudo haber falta sobre Rafa Luz na acción anterior. Na que llevó un pé. Pode ser. A verdade é que a boa axuda de Muscala, a segunda axuda fallou un pouquinho. Mira, Rafa, uy, aro pasado, tocó una Larsen, vale, dos para Rafa. Moi boa decisión, non? Decía que a defensa ten que fixar un pouco máis as súas marcas, os seus pares están a facer moi doado, un contra un, e as ventaxas doblan moi ben en a posibilidade da falta. Pois entra un camerunés, Joan Cody, o adestrador de Abruxador, pois se non me equivoco, xa puxo liza a todos os xogadores. É unha historia moi curiosa, este rapaz, Cody, o camerunés, por non fichar con 13 anos. Estivo involucrado na súa fichaxe, un coñecido da afección do baloncesto en Galicia, la Labodrama. Hai pasos aí de Arteaga. Con 13 anos por non fichar, recomendados por Labodrama, marcharon ali ata Camerún, falaron co seu pai e para que o trouxeron. Pero a verdade é que o adestrador está a sorprender, está a utilizar a todos os xogadores, xente moi nova, con moito futuro, pero que xa son realidades e están a participar moi positivamente neste encontro frente a un Río Natura Monbus que está a xugar un bo partido. Mira que loita aí esa de Muscala repartíndose de todo con Arteaga, balón para Muscala. Aí está Muscala, falta de Arteaga. Un xogador que sae moi ben cara ao lado esquerdo, ten un moi bo primeiro paso. No, lee moi ben a situación, neste caso está a presionar moitísimo Arteaga, balón ao chan e xugar un contra un por o lado esquerdo. Primeira falta persoal de Arteaga, tiros libres para Mike Muscala. Ata o momento perfecto desde a persoal Mike. Anota Muscala. No, está a respostar a este partido. O primeiro partido nesta cancha non é doado, está respostando moi ben as expectativas que estaban postas neste xogador. Reboteou Cody, balón para Waiters. Waiters agora con Xanzopoulos.
Aí está Beiters, axuda de Muscala. Ollo que quedou só no centro Arteaga. Recibe Alex Hernández. Alex con Scott, penetra Alex, aro pasado. Cambió un ademán, bonita canasta, xa de fundamentos de Alex Hernández. Sí, ten... que estábamos a falar, están con moita facilidade, moi doado, un contra un, con penetraciones de Alex Fernández, sin salir ningún tipo de axuda. Teñen que matizar un poquinho máis ese tipo de defensa, e máis forte un contra un defensivamente contra os jugadores exteriores. Vaya tripla que se chegou aí Scott, rebotea Mineras. Entrou Mineras, sentouse delas. Jugando agora con Mineras, Muscala por dentro. Xanzopoulos, balón para Muscala, canastra de Muscala. Asistencia Xanzopoulos. Moi ben o pase, o xogador griego, moi ben o corte de fora para dentro, cara ao aro de Muscala. A verdade é que o xogador sabe xugar e as decisións que está a tomar son sempre positivas de cara ao xogo de Rionato na Monbus. Con problemas Labruxador, 6 segundos de posesión, Salva Arco. Esa vai ser para Salva. Salva, o lanzamento ante Diguar. Canastra. Canastra con sorte de Salva Arco. Pero esas tamén valen. Anotou Salva Arco. 11 puntos para Salva Arco. 11 puntos máis Muscala. 35-37 para Manresa. Move Mineras. Xanzopoulos. Xanzopoulos. Hai falta persoal de Diguar. Aí na loita con Arco. Falta persoal do aleiro de Río Natura Monbus. Momento no que vai entrar Corbacho en pista. Hai tempo morto. Eu creo que Manel, que Obradoiro, a defensa Obradoiro está tendo un problema, porque o adestrador de Manresa está rotando continuamente, está xogando últimamente con 3 pequenos, con moita movilidade, moita penetración, que aí o Obradoiro non dá axustado a defensa. Sí, están a ler moi ben o partido, están a penetrar, porque ven que defensivamente están a sorprender moitísimo Obradoiro, porque un contra un non está todo porque se tiña ese tipo de defensa. Están a xogar moito un contra un, penetrando e non recibindo axudas dos grandes de Río Natura Monbus. Bla, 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 bla. Offensive foul, layup, and I want to say, Durso. We have one foul, and they keep scoring like Durso, don't talk too much. Pues eu creo que o xesto de Moncho era máis expresivo. Bla, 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 pero de defensa nada. Levan unha falta en 7 minutos e 10 segundos de cuarto. Sí, é sorprendente, porque sempre o que sempre chamaba moitísima atención era a grandísima defensa de Río Natura Monbus. Neste caso está a defender francamente mal as penetracións dos xogadores exteriores e está a crear moitísimo problema Manresa en este tipo de situacións. Imos ver se lle poñen freo. Cody, balón de Cody para Salva Arco. Con Scott. Recibe Beiters. Beiters, frontel Xanzopoulos, o bloqueo de Larsen. Axuda de Muscala, balón para Cody. Uy, pensa, lanza Cody. Bueno, canasta, tripla de Cody. Canastra de 3 de Cody. Esta non estaba no guión, pero anotou Cody. Xogando con moitísima confianza. Flotaronlle, quedou retrasado sen defensor, non o pensou. Anota Cody, 5 arriba, Labruxador. Hai falta de Mineras. De Muscala. Vamos ver a quen lle cae ao final. Desespérase Moncho. A subidos pros colexiados. Pulsó Sánchez Montserrat de Planels. A falta foi de Mineras, segunda. Sí, de Mineras, segunda. Segunda de Mineras, chama Moncho a Delas, retírase Mineras, entra Mario Delas. 2 minutos, 16 segundos para chegar ao intermedio. No, tamén é importante que Moncho A ver, fale imos a ver aí, sí, con Cody. Estáse movendo. A ver, ten os dos pés no chan, é complicado, non sei. Son dos bloqueos alternativos que o defensor ven un pouco pinchado. A verdade é que non vin falta por ningún Tiro lado. na pitaría, vamos. Sí, el non, de verdade. Beiters. Bueno, e agora sí que lle cae a Xanzopoulos. E estas son as cousas que enervan o público e o adestrador local. Que en un lado se piten cousas como a de Mineras e agora non se piten. E agora se piten estas. A falta de Xanzopoulos e a segunda. De todos os sitios non está mal. Teñen que dar un paso adiante, apretar líneas de pases e máis forte nun contra un. Se fan falla, que fallan. Pero a verdade é que ten que estar os xogadores exteriores de Manresa moito máis presionados do que estaban hasta agora. O balón de... Uy, qué tapón tremendo.
Y hay falta personal. Falta de Delas. Pero bueno, ahí quedó visto. Está construindo moito xogo, crea moita superioridade desta posición frontal, tanto Beiter, salva arco. Hai asistencia agora para Arteaga. Neste caso xoga moi ben o directo frontal con continuación de Arteaga. Non recibe rápido a súa lado contrario, que chegou Delas, pero sí que fixo falta persoal co corpo, desplazando a Arteaga. Tiros libres para Arteaga. 35-40. Está crecendo, está medrando Manresa en confianza, é peligroso nese senso, está a xogar con moita confianza ofensiva, está a defender francamente ben. E o Obradoiro, Leonardo Durán puso o beso un pouquiño fora de posición defensivamente, non contra un moito máis forte, ten que dar un pasiño adiante e logo máis rápidas as axudas dos xogadores grandes de cara ás penetracións dos exteriores. Fallou Arteaga, balón para Púmprala, perfecto. Traballou a canasta aí ante Couguer, anotou Pavel Púmprala. Sí, importante castigar tamén a seus defensores, fixalo e logo respostar como respostou Púmprala, como este un contra un de costas ao aro, preto de cazó de equipo contrario. Couguer, vaya pase de Couguer, Delas de Lucio para Rafa Luz, recupera Arco, balón por arriba de Arco, canastra de Arteaga. Anota Arteaga. Mantemos 5 la Brusador. Un 14 para conclusión do segundo cuarto. Mario Delas, Rafa Luz. Púmprala. Se leva un anaco no campo Corbacho, pero ni nos cheiramos. Delas entre tres, lanza Buscatagua, non, rebotea, salva Arco aí ante Muscala. Últimos 50 segundos. Buscando a máxima renda do partido o conxunto manresano. Con o ritmo Beiters. Ahí está Beiters, fronta del Púmprala, Beiters, Couguer con Rafa Luz, Couguer a finta, pica Rafa, balón de Couguer. Y hay falta personal de Púmprala. A ver, a tiros para Arteaga. Xoga moi ben xogado, con moitísimo tempo, buscando as ventaxas que posibilitan unha mala defensa. Xogan bloqueo directo arriba a continuación, no momento que axudan, doblan e buscan un contra un cara ao aro, sacan a axuda dos grandes e doblan moi ben debaixo. A verdade é que Manresa estaba a gustar moitísimo o ataque por as posibilidades e as ventaxas que están a buscar. A defensa de Obra todavía non está todo forte que debería e que nos tiña sempre acostumados. Non está como axustada, No, ten desajustes importantes, sobre todo as axudas dos grandes aos pequenos son bastante retardadas, chegan tarde, posibilita que podan doblar debaixo do aro os jugadores grandes. Segundo tiro libre para Arteaga. Lanza Arteaga, convierte 37-43. Entra Larsen en cancha, retírase precisamente Arteaga. Vai xogar con Cody e con Larsen, cos dous rapaces, 20 e 18 anos. Manresa os últimos 35 segundos do primeiro tempo. Non, o adestrador, a mí parece un adestrador de personalidade, non está a sacar xogadores noviños, o primeiro ano que están en Liga CB, a verdade é que están a xogar sorprendentemente, sin un tipo de presión, buscando sempre ventaxas, teñen os conceptos moi claros e xogando francamente ben frente a unha moi mala de momento defensa de Obradoiro. Si, é que maneira este adestrador ven de traballar moitos anos con chavales no Barça, Sí, 3 temporadas estivo ali. Sí, pero podrías empezar a responsabilidade de xogar a primeira vez en unha cancha que a presión ambiental non é calquera cousa. Rafa Luz. Respostar moi ben. Balón de Rafa, Muscala, balón por elevación para Delas, pinta, lástima. Falta de Larsen, haberá dous tiros libres para Mario Delas. Ahora ben xugado, con tempo, ben poste alto, poste baixo, ben Delas. Mellor sería que meter el tiro libre adicional, pero a verdade é que sabe o que fai, sabe xugar e busca moi ben fixar os xogadores e xugar moi preto do aro. Pois haberá tiros para Mario Delas, 19 segundos, 7 décimas, tempo morto, con 37-43. A subíos pro trío arbitral no pabillón do Sar. Perros de fora a fora. Y ahí está Nacho. Vamos a hacer black. Vale, vamos a hacer black. ¿De acuerdo? Pavel, Ben, Miki, Mario. Va a entrar Miki Escobar. Si nos queda algo, Rafa. Posibilidade de un tipo de defensa especial, porque queda un ataque para Manresa, a posibilidade de que podan facer unha alternativa, unha defensa en zoa con
un mix máis, veremos unha zona destas rápidas que nos ten acostumados a cambiar un poquinho o ritmo para a posibilidade de un só ataque de equipo de Manresa. Decía Imos Facer Black. A esa jugada se refería, a esa acción se refería Moncho Fernández. 19 segundos, 7 décimas. Primeiro partido desta temporada 2013-2014 no Pabillón do Sar. Televisión de Galicia en directo. Hoxe aquí no Sar, mañá ás 12:30 do mediodía estaremos en Badalona co Juventud Barça, co derbi catalán. Mario Delas, liña de persoal. Anota o primeiro Mario Delas. Resultado final, Estudiantes 80, Valladolid 66. Gañou Estudiantes, anotó Delas. Sí, por lo pronto están a presionar a saída para retardar un pouco. No, está en individual veremos. A ver qué Black. Ahí está Jan Creus. Sai Cody. O bloqueo de Cody. Creus. Balón para Cuguer. Lanzamiento de Cuguer. Punteado. Punteó uno Pumprala. Balón para Rafa. Ahí está Rafa. Acaba. Está fora. Está fora. Malía está fora. Acaba con esa boa defensa de Río Natura este primeiro tempo. 39-43. Minutos de descanso. E volvemos de inmediato desde o Pabillón do Sar. En pista xa Labruxador, vemos aí a Baiters, vemos a Giannopoulos, a Salva Arco que leva 14 puntos, a Arteaga e a Larsen. En Río Natura están Xanzopoulos, Corbacho, Pumprala, Mike Muscala, Nick Mineraz. Aí está, home das tatuaxes, o que tivo problemas coas drogas. Xogador duro, o gladiador Mineraz. De momento, facendo pouquiñas cousas menos das que se agardan. Mineraz. Pumprala, Xanzopoulos para Pumprala, móvese Mineraz, busca dentro Muscala, balón para Xanzopoulos, lanzamento de 3, non, no rebote Larsen ante Muscala, acaba caendo Larsen, balón de Giannopoulos para que suba bola Baiters, busca dentro Larsen, balón pro Dinamarqués, saca para o lanzamento de Salva Arco, aí está outra de Salva Arco, 4 de 5 de Salva Arco. Están xogando con moitísimo tempo, chegan moi retrasados os defensores, a un tirador tens que chegar pegados en súa umpreiro e logo puntear o tiro, senón a porcentaxe que están a ter no día de hoxe van a ter moitísimos problemas. Pelexa coa pelota Muscala, balón para Baiters, Salva Arco, Xanzopoulos, falta de Xanzopoulos. Terceira falta persoal de Xanzopoulos. Ten que asustar un poquinho máis a súa defensa, insisto. Río Natura Mamús a presionar moitísimo máis, dar un paso adiante en liñas de pase que non reciban tan doado e logo un contra un moi intenso, moi duro. Especialmente os grandes ten que recibir as primeiras axudas ás penetracións dos exteriores. Move de fondo Labruxador. Ben. Balón para Baiters, punteado, recupera Xanzopoulos. Aí está Xanzopoulos, Corbacho, Muscala. Triturou unha Muscala, bonita xogada de Río Natura Mamús. Primeiros puntos do terceiro cuarto para o conxunto galego. Froito dunha moi boa defensa, apretando a liña de pase, apretando a saída de balón. Aí está clave, Salva Arco, Arteaga, chega Muscala, segundo intento de Muscala, falla Arteaga, balón para Xanzopoulos. Hai falta de Giannopoulos. Si, isto que propicia unhas boas defensas, non? É asegurar o rebote, non dando segundas opcións, saída a contra, saída a chegada de xogadores como Muscala en un xogador rápido e a buscar rapidamente estes xogadores superiores. De todas maneras, esta xogada acaba de arranxar a Muscala, pero outra nova penetración fácil acabamos de ver de Salva Arco. Xanzopoulos, balón para Mineraz, Xanzopoulos, o movimento de Corbacho, está pedindo Corbacho liberado, lanzamento de Corbacho, non, ese rebote para Mineraz, non pode sacar ese balón Mineraz. Acabou un das más de Larsen, Baiters para Salva Arco, defendido por Xanzopoulos. Balón de Salva Arco, con problemas para Giannopoulos contra Pumprala, lanzamento. Falta de Pumprala. Cabecea Pumprala, el tiquerón, segunda falta na conta de Pavel. É falta. Ten un pequeno problema, que están a defender despois de
tiene que defender antes de que reciban o balón. Logo que reciba así un control forte, pero está a recibir francamente moi sós, francamente con facilidade, sobre todo xogadores de tipo de Salvarco, que un tirador ten que estar sempre o xogador o seu defensor moi preto dele que intente que non reciba o balón. Terceiro punto na conta de Giannopoulos. 41-47, 6 puntos arriba la Borussia Dortmund. Segundo tiro libre por este Panathinaikos. Anota. 7 arriba. Cúmprala. Giannopoulos. 3 dedos arriba, marca jugada. Balón para Mineras. Mineras, Giannopoulos. Ahí ven de nuevo Corbacho abriéndose. Hay falta personal de Mineras. A terceira de Mineras. A verdad que ahora os árbitros non teñen razón. Él vai a saltar e pillaron ya matrícula ao novato e ya está. No, a mí parece de falta en ataque, a verdade. Ahora sí que estaba en movimento e ollo que a que lle pillaron a matrícula é a Moncho. Sí, a Moncho acaba de advertir que a seguinte técnica. Beiters, a penetración, o lanzamiento por riba de Muscala, canasta de Beiters. Pero que estaba comentando. Y hay técnica. Hay técnica ahora sí para Moncho. Técnica para Moncho por la reiteración de las protestas. Por las protestas. Y atención que ahora cambió a norma, es un tiro de posesión. Sí, señor. A intención é non penalizar tanto o equipo. Non penalizan tanto, pero a verdade é que lle colleran a matrícula, estaban máis pendentes do adestrador que dos xogos. Aí estábamos dentro de nova opción de Mineras. Anota o tiro libre. Tiro libre da técnica Salvarco. Y atención a Manresa, que acaba de ponerse con 10 puntos arriba en posesión. A ver si esa acción, esa falta técnica de Moncho sirve de revulsivo. Beiters, a lo menos el público parece que despertó. Larsen, Salvarco, perseguido por Cúmprala. Beiters, pide dentro Arteaga. Ahí está Beiters, hay falta. No, hay acá, final de posesión. Pues fíjate, yo creo que aquí sí que pudo haber falta de Muscala. A verdade é que nos que estaban moi preto da xugada, sí que parecía unha falta clara de Muscala e igual a técnica de Moncho, o que acaba de aforrar precisamente cousas como Pero esta. eu estou a insistir que Muscala sempre sae tarde as axudas, ten que dar un paso máis adiante e facer as axudas moito máis lonxe do seu aro. Sempre retarda un poquinho a saída e lle tiran moi preto da súa faciana. Non pode ser que un xogador tan grande este esperar os xogadores que penetran de cara ao aro. Cúmprala, con problemas. Zanja para Delas. Y ante él está Larsen. Giannopoulos. O bloqueo de Mario Delas. Giannopoulos con Larsen. Ahí está Giannopoulos. Uy, qué difícil. Lanzamiento, no. Rebote para Arteaga. Beiters. Non foi unha boa lectura. Están a xogar, que tamén sorprende moito que non xoguen moito directo con Muscala, que é unha posibilidade táctica. Uy, que pase, vaya pase con Cano incluido ahí de Salvarco, y hay falta personal en acción de Arteaga. Falta de Cúmprala. Terceira de Pavel Cúmprala. Y ahí está de nuevo diálogo de Moncho. A falta pitó una bultó, Llegó al árbitro principal. Hay tiempo muerto, pero cuidado. Cuidado que está cousa moi quentiña. Está a saliar un pouco. Terceira falta personal de Pavel Cúmprala, tempo morto, 7 minutos e medio, 10 abaixo, Río Natura Monbus, con lucecilla vermella encendida, aquí hay un problema. Sí. Guys here, look for that pass. It's against the 4 men. Boom. Don't play like Cuidado that. con ese bloqueo Press against arriba the y guy. o pase posterior. Vale. Mira. Dos abajo. Sí, as Vamos a situacións de poner, bloqueo, venga, dos abajo para tanto el en pibe. directos frontais como por línea de fondo, os bloqueos saen moi retrasados os defensores que están emparellados cos atacantes de Manresa. Hey, listen. We score, we go with puño. We score, we go with puño. Okay? Y en esa nota xogamos puño. Eso era o que apuntaba ao final Moncho. Descoitaban a bancada do SAR, máis arriba un atraco. O adestrador galego que continúa dialogando co trío arbitral. Todo isto acontece con 10 abaixo. E ollo que ten unha técnica e a posibilidade, sí, que a segunda técnica. Meteu a man Cúmprala. Ese balón buscaba Salvarco. Anticipou Cúmprala.
14 de posesión para el conjunto manresano. Moverá de fondo Gianopoulos. Van arriba de Corbacho, balón para Salvarco. O lanzamiento de Salvarco. Acaba tocando como puede Ferro. Toca Muscala, balón para Gianopoulos. Gianopoulos con Weiters. O bloqueo de Delas. Ayuda de Larsen. Balón para Delas. O cambio en defensa de Manresa. Balón para Delas. Delas. Ahí falta personal. Falta personal. Y aplausos nos dan para esa falta de Weiters. Jugando con chegada, con un bloqueo directo, pero malo directo. A continuación tiene que esperar un poquinho máis en Topoulos, buscar o aro. A partir de aí, o momento que recibe axuda, sí que podía pasar a Delas. Por luego cancha Rafa Luz. Non están a ler ben as continuacións dos directos de Río Natura Monbus. Uy, que tripla, lanzamiento liberado de Delas, no, que se rebote, Muscala no salto, Tocuya por detrás, Gianopoulos. Bueno. E os colexiados dan o balón a Manresa. Vicente Bultó está facendo un amañito. Foi que lle pitou a técnica Moncho. Balón para Larsen, 7 minutos para conclusión do terceiro cuarto. Weiters. Sí. Mírala, mírala, mira aí de novo. Daba sensación de que era Gianopoulos. Aí falta agora de Delas. Está ben pitada a falta. Falta co corpo de Delas, aí na acción de Larsen. Segunda falta personal. Pero Está en bonus. ollo que as arbitraxes moitas veces é mellor ter un poquinho man esquerda, decirlle que está ben pitado, bueno, e que mellor hai que protestar e estar continuamente encima, porque vamos, lencha a matrícula, pasan do xogo e buscan máis outro tipo de situacións que o propio xogo. Anota Larsen. E non nos esquezamos, Manel, de que Obradoiro no tema TV, no tema arbitraxe, o ano pasado foi un equipo incómodo, Muy perjudicado. Segundo de Larsen. O máis importante é que está a medrar a diferencia, cuidado, está a ser cada vez máis cómodo na cancha Manresa e a ter problemas de diferencia importante Río Natura Monbus. Sí, señor, 2 puntos son o no que levamos del terceiro cuarto. Rafa Luz forzando a Weiters, balón de Rafa Luz, Muscala. Ese pase extra non encontra Púmprala, demasiado complicado, recuperou Salvarco, balón para Weiters. Berra Weiters a xogada, o bloqueo de Larsen, penetra Weiters, saca Weiters, non agardaba Arteaga, veremos que chega Rafa. Aí está Rafa, mete a directa e esa vai para baixo. Canastra de Rafa Luz. E todo nace de novo nunha boa defensa. Sí, ahora ademais Moncho está a señalar unha defensa de puño que será ahora me parece que está en unha defensa. Ahí está. Eso es, toda la susto. Ahí está. Sí, señor. O lanzamento de 3, tripla. Tripla de Gianopoulos, resposta de Manresa zona. Sí, é a peor resposta a unha defensa importante, un cambio táctico neste caso de Río Natura Monbus. 7 puntos para Gianopoulos. Balón para Corbacho. O lanzamento de Corbacho non quere. O salto de Muscala, ese balón pro conxunto galego. E dentro. Acaba anotando esa bola Corbacho. 2 máis para Corbacho. Sí, creo que voltarán a xogar outra vez defensa esta zona asustes e veremos as marcas. Larsen contra Muscala, bonito duelo, meta man Muscala, cuidado que pisaba Rafa, oye una de las, Rafa, balón arriscado, toca Larsen, que tiene una envergadura realmente increíble, tira ese brazo y chega todas. Un xogador importante, corre moi ben a contra, cuidado a defensa, deixou recibir moi doado por diante a súa parella, recibiu, ten que salir anticipando e que non pode recibir na pintura e preto, claro. Entran Eriksson e Jos Aselin. Jugarán agora Aselin e Arteaga por dentro Manresa. Balón de Muscala, balón interior, o segundo entre pivotes, anota Delas. Asistencia Mike Muscala. Ten xugado Muscala, poste grande, poste baixo e boa resposta. Quedou só liberado Eriksson, o lanzamento, castiga Eriksson. Outro novo desaxuste de Río Natura Monbus. Pero que pasa? Estáse desesperado Moncho, manga cabeza, isto é increíble. Chama Oriol, hai que poñer orde. Muscala en este caso está moi despistado, despistouse, un despiste aquí finaliza con un tiro moi liberado e que a porcentaxe que está a ter no día de hoxe Manresa. Muscala, Rafa, buscan a Delas, aí está Mario Delas, o lanzamento, quedaban 2 segundos. Non puido Mario Delas, punteullo Arteaga. Ese balón foi para Aselin que move xa Weiters. Marca puño Weiters. 4 minutos e medio para entrar no último cuarto. Weiters, o bloqueo de Arteaga. Weiters quedó con Delas, mete para Arteaga. No cambio, quedó con Diguar. Ese balón para Aselin.
A forza aí, a intimidación de Muscala. Hizo que perdera a Selin. Rafa Luz. Rafa. Balón para Diguar. O bloqueo de Muscala. Sai Diguar por outro lado. Asiste. Bueno, vaya canastra acaba de Rerdelas. Increíble. Internacional con Croacia. A resposta de Beiters dentro. Anota fácil Beiters. Está tirando realmente increíble Manresa. No, este xogador, ollo, está a dirixir francamente ben, facendo xogar a seu equipo e demais anotando. Que técnica a Manresa por meterse no campo. Bueno, increíble, ¿eh? Creo que foi por eso, ¿eh? A tontería do partido, a verdade. Bueno, Seguramente para compensar a mala arbitraxe que está a ter hasta o momento Río Natura, pois, bueno, en fin. No, estaba a decir que Beiters me está a gustar moitísimo, non só dirixe e fai xugar, sino que anota en situacións francamente complicadas de un contra un con un defensor como é Rafa Luz, que non é que caíra defensor. Jugador que chegou procedente de Unión Olimpia. Anotó Corbacho. Balón a banda para Río Natura Monbus. Esta cousa complicada, moi complicada. Pero hai que ter fe en memoria. Para comezar, 7 días atrás, que fixeron en Tenerife, que chegaban prácticamente desahuciados o último cuarto, 20 abaixo e estiveron a piques de gañar. Hai que creer neste equipo sempre. Rafa Luz, balón para Oriol. Oriol, boa asistencia de Oriol e Zavales. Cando tocou a Selin baixaba, serán 2 para Delas. Perfecta lectura, cambiaron o tirador con Corbacho, saiu Larsen, quedou pequeno con Eriksson, co xogador grande, e buscou poste alto que un jet con Delas. Francamente, moi ben xogado, moita paciencia que ten que ter. Ahora falta endurecer as liñas de pase e defender moi duro o contra un. Mira, Beiters, comeu una Beiters, boa defensa de Delas, recupera Río Natura Monbus. Ahora que volveron a cambiar en defensa Río Natura Monbus. Que está individual. Y asustaron con a media zona. Vuelve a cancha Joan Creus, retírase Beiters, descansiño para Beiters. Volverá de banda Rafa Luz. Rafa, Diguar, Corbacho, Oriol e Delas. No conxunto galego. Subindo bola Rafa. Balón de Rafa Luz para Delas. Ahí está Rafa. Corbacho. Lanzamento de 3 de Corbacho. Non, ese rebote. Acaba nas mans do conxunto galego. Aí está Delas. Oriol. Tampouco toca Larsen. E será balón de fondo para o conxunto galego. Dous matices, Corbacho ten que ter un poquinho máis de paciencia. Ten que buscar un poquinho interior, a partir de aí, en relación á defensa de Manresa, buscar a situación xugando as costas para un tiro con moita máis posesión. Non pode chegar a tirar porque a diferencia é importante. Cada erro penaliza con unha ofensiva, un bo ataque de Manresa que está a xugar con moita paciencia, xugando francamente ben en ofensiva. Rebote. Vale? We are playing, they don't have... Hey, they are in bonus, please. They are in bonus. So let's try to go to the line. Río Natura está en bonus, Vale. Está a matizar este tipo de situación, de buscar calquera tipo de penetración para ir ao tiro libre en caso de que penaliza falta persoal a Río Natura. Marcus, no, más 25. Más 25, but Harris, you here, Marcus here. Now, they inbound the ball. Who is for you in defense? Collapse everything. The inbounder collapse everything. And take care with Corbacho. Cuidado con Corbacho. Sigue insistindo o adestrador de Manresa en Corbacho. Cuidado con Corbacho. Sabe que probablemente tal como está o partido, si entra Corbacho en xogo, esto acéndese. Aquí hai unha marcha máis, esa marcha Corbacho. E é importantísimo para la Bruxador de cara a súas posibilidades de victoria neutralizar a Corbacho. Que siga apagado. Non está a ter unha boa tarde, non está a ter unha boa porcentaxe, pero os grandes tiradores son de rachas. Pode coller unha racha importante. 3 de 14, leva Río Natura de 6,75, 21%. Manresa 9 de 13, casi o 70. Casi nada. Balón para Corbacho, aí está Corbacho, lanzamento de 3, non. Quedouse de curto, rebotea Selin. Agora tiñe unha boa posición Corbacho. Sube bola Joan Creus. 3 minutos. Larsen. Creus. Aselin. Giannopoulos, outra penetración, falta de Delas. Unha vez máis esa xogada. Imos soñar con esa xogada esta noite. Chega retrasado Corbacho, claro, lee moi ben. Giannopoulos vai para dentro, pero logo a xuda de Delas é super tardía. Ten que dar 2 pasos, primeira xuda e logo
o xogador que deixa a segunda axuda a recibir de pequeno con grande, neste caso con Larse, pero a primeira axuda de Delas é moi retrasada e claro, chega cando está a perder a bandexa e comete que falta persoal. Giannopoulos anota. Primero tiro libre dentro, Giannopoulos. 12 arriba, 50-62, la Bruxador. Ahí se sigue traballando Moncho Fernández. Segundo tiro libre, Grego Giannopoulos. Non, o traballo está en defensa. Para sacar arriba este tipo de situacións, defensivamente teñen que medrar. A situación moitísimo máis intensa, meter máis, ou mellor endurecer e facer máis faltas persoais. A partir de aí, buscar situacións de ventaxa en ofensiva, pero sobre todo pasa por defender duro aos exteriores de Manresa, recibir axudas a tempo dos interiores de... Ahí está balón para Delas, forzó demasiado Oriol. Esa bola acabó una tocando Eriksson, será para Río Natura. Demasiado alto en calle Delas. Máxima diferencia ahora mismo do partido para o conxunto visitante. 13 arriba, 50-63. Móvese Corbacho, move de fondo Rafa Luz. O balón para Oriol, cargou Oriol e anotou. Esa foi fácil para Oriol Junde. No, 4 puntos para mi está a penalizar ben este tipo de situacións de cambios de Manresa, defensa de Manresa. Grandes con pequenos, está moi ben rematando a situación. Mira esa recuperación, saque esa bola Oriol para Rafa Luz. Balón de Rafa, párase, lanzamento cómodo, non, rebote para Larsen. Todo certo que está tendo no tiro Manresa, falta de Río Natura. Joan Creus con Eriksson. Eriksson frente a Corbacho, lanzamento de Eriksson. No todos los días de festa, pero rebotea Giannopoulos. 14 de posesión. Giannopoulos con Diguar, o lanzamento de Giannopoulos, non, Oriol na captura. Rafa Luz. Minuto 53. Delas, Rafa Luz, marca Peito. Bloquea Oriol. Balón para Corbacho, lanzamento de Corbacho. Bueno, non tengo día Corbacho, de momento. Reboteó Giannopoulos. Joan Creus. 22 rebotes Río Natura, 21 Manresa. Lanzamento de Aselin, posición frontal cómoda. Esas, vamos, todas para Aselin. Máxima renta. Ahí estamos de nuevo en los 13 puntos. Además, Manresa está a jugar un partido interesante, pero penaliza cada error ofensiva de Río Natura Monbus. Manresa está a buscar situacións de ventaxa, neste caso cos picampós, buscando a Aselin, que é un lateral moi ben agora. Asistencia Oriol, canastra Delas. Insiste Oriol, ese balón correcto para Delas. Sí, un poquinho máis de paciencia por parte de Corbacho, buscar situacións de buscar máis interior, a partir de aí, buscar un poquinho máis longo, o mesmo tiro con uns segundos máis de posesión. Joan Creus, marchou de Diguar, no rebote Aselin. Balón de Aselin, lanzamento de Eriksson. Outro erro e outro castigo. Aquí todo ten factura. No, penalizan ca porcentaxe que están a ter os Manresa, se non asustas moitísimo máis a defensa, estar preto dos xogadores e dos tiradores, vamos ter moitísimos problemas. Quedan 30 segundos para acabar este cuarto, 32 en concreto. 14 a Baixo. Baixo, banco, Corbacho, Cabit Baixo. Non tengo o día, está claro. Pero non pasa Vaya paciana nada. que lle acaba de poñer a Moncho e volve Rafa Luz. Hai que lembrar que podes ter unha mala tarde, pero podes ter minutos importantes. As rachas dos xogadores importantes en momentos decisivos poden solucionar problemas en encontros. Ahí está Mario Delas, sudouse dos brazos Arteaga, las mans. Falta de Arteaga, segunda falta de Arteaga, terceira de equipo. Este cuarto de la Bruxador. Para Diguar de banda. A situación ten que dar un pequeño xiro, hasta os xiareiros están moi calados. Sí, están... A verdade é que palmas en ambiente a problemática, non? Que non está a xugar ben Río Natura, pero bueno, queda moito partido, que 10 minutos. Foi que balón forzado de Rafa, Eriksson, o dribbling de Eriksson, balón aberto para Creus. Quedan 10 segundos de partido. Listo, unha posesión a xugar, xugarán. Ahí está Creus. Directo, continuación. Creus. Boguer, balón para Cody, Cody que remonta, Cody que se tira contra todos, acaba perdiendo a bola, Oriol y acaba. Está fora, pero casi entra. Acaba o terceiro cuarto, coas alarmas acendidas no pabillón do SAR, 14 a Baixo, Río Natura Monbus. Quedan 10 minutos para Esperanza.
Pois quedan 50 segundos para que comece o último cuarto. Voulles dar un dato. Manresa leva 15 triplas intentadas e 10 convertidas. 60 puntos conqueridos desde máis aló da liña de 6,75. Levan 68 en total. 68, pois ben, do 68, 30 desde a liña de 3 puntos. Sí, Estamos falando dunha porcentaxe do 66% de esa é importante, a porcentaxe que están a ter no día de hoxe é moi elevada. Pero eu creo que froito de unha defensa pouco asustada. Hai que asustar moitísimo máis. É a verdade que levan poucos adestramentos, poucos partidos, hai pouco scouting de momento, pero a defensa que sempre nos tiña acostumado o Río Natura Monbús de ser unha defensa dura e con intensidade, ten que propiciar o achegamento no marcador. Aí está o cambio defensivo agora de Río Natura. O lanzamento de Creus, non, rebote para Larsen. Larsen facéndose sitio, saca o lanzamento coa esquerda, bonita. Canastra de Larsen. Sí, isto é ver que pode pasar. Penalizar unha boa defensa con unha darlle un segundo opción no rebote ofensivo o equipo contrario, que ademais levaba ao marcador 14 puntos de diferencia. 4 puntos para Larsen, esa foi a súa primeira canastra en xogo. Scott cambia de man, canastra de Scott. Responde Durán Scott. Por certo, Larsen 4 puntos, 6 rebotes. Non, está a pasar un pouco desapercibido, non está moi participativo, tampouco que este a xogar un bo partido, pero tampouco o nivel da primeira xornada, está claro. Non é o xogador que eu esperaba. Ese lanzamento complicado, no rebote, Aselin, Huger, Eriksson, e aí está. Tripla de Eriksson. Qué valor. Bueno, estamos en segundo, penalización de dar segunda opción a este equipo. Claro, está desasustada de defensa, rebotean, sacan fora e teñen man a porcentaxe de escándalo, vamos, deste equipo no día de hoxe. Durán Scott, aí Scott mareando a todos, o lanzamento de Scott, vale a canastra de Scott e haberá adicional. Pues bueno, aí está, ollo que no último cuarto en Tenerife outro día apareceu este home e montouse o Belén, No, está solucionado. Cuidado con Scott. Problemas ahora, pesa a responsabilidade, a diferencia de 14 puntos é importante, está a subir en ofensiva, en ataque, pero defensivamente, insisto, ten que asustar moitísimo máis a defensa Río Natura Monbús para intentar achegarse no marcador. Pasa por endurecer moitísimo máis liñas de pata, un paso adiante, endurecer, incluso en algún momento golpear, marcar territorio, coa defensa dura que poda chegar no marcador a Río Natura. Anotou Scott. Insiste, unha defensa, está en unha defensa asustada. A falta de Eriksson, foi a segunda. Aí está Eriksson. Eriksson contra Dewar. Eriksson, a media volta, pasiño atrás, lanzamento, fadeaway. Bonita canastra, chea de fundamentos, esa de Eriksson. Anota o ex do Barça. Bueno, do Barça, xogador cedido polo Barça. Pertencía a Manresa, fichou no Barça e agora cedeu. É novo, pero a medida que está pasando o encontro está participando máis, asumindo, está a medrar no seu xogo. Dewar, fai falta que apareza Dewar, tampouco ten a man fina, ben Dewar. Non é unha boa opción, moi rápida, sin buscar interior. Creo que teñen que buscar moitísimo máis interior, a partir de aí máis ventaxas do xogo de perímetro. Huger quedou agora con Muscala, o lanzamento de Huger, non, rebote, fechou no ben Minera, cuidado aí con Scott e con Aselin. Balón en ataque xa para Rafa Luz. Scott, pide dentro Mineras, esta vai ser para Scott, o lanzamento, non, rebotea Larsen. É moi difícil achegarse no marcador, para asumir moito tiro exterior, pouco xogo interior, ten que ter máis equilibrio, insisto, buscar as ventaxas a partir do xogo interior. Balón para Alex Hernández, con el Mineras, Huger, busca dentro a Larsen fronte a Muscala, bonito duelo, aí está Larsen, falta de Muscala e vale, bueno, canastrón de Larsen, haberá adicional, falta de Mike Muscala. Este tipo de xogo que está a faltar un pouquinho Río Natura. Están a buscar interior, se non reciben axuda xogan un contra un, e se non volven xogar dun lado para outro, sin bote de balón. Francamente, Manresa está a xogar por conceptos moi ben. E a defensa de Río Natura, insisto, sigue moi brandita e moi verdiña. Que man sacou aí ao final Larsen, realmente kilométrica. To start playing like that, generating 3 layups, and now play till the end and kill them. He can't get you. Hey, it's very important for us the result. Very important. We are playing our home. What about the one-on-one? I can't say nothing, fellas. I believe in you, in everyone
one-on-one. Perimeter player big guy. It's not puño defense, it's one-on-one. Mira, pecho 1. Sleep in the pick. If there is nothing here, ball inside. Okay, pecho 2. Okay. Quick, dos abajo, quick. Vamos, quick. Pois claro que sí, o que di Moncho, é moi importante o resultado. Non só porque xoguen na casa, sino porque nunca sabes nesta liga ao final se te vas a acordar de perder por 13, 15 ou 17. A diferencia de puntos sí que é importante. 18 é unha diferencia importante, se medra máis, moitísima máis. Hai que ter en conta que non só perder, sino importante aos finais, as diferencias que podan acontecer ao final do encontro. Non se trata de xogarse isto cada un pola súa conta, hai que seguir xogando pois como manda o adestrador, que para eso se traballa toda a semana. Non, queda partido, pero a verdade é que pasa por, insisto, por defender moitísimo máis, cada vez queda menos, e Manresa está xogando a favor de marcador, que é importante tamén. Aí está percutindo Muscala, saca o lanzamento coa esquerda, non rebotea o propio Muscala, insiste, agora pásase de voltas, Larsen que solta man, ese balón é para Scott que a saca, o lanzamento de Divar, tampouco, balón para Cougar. Está visto que cando non entran, pois non entran. 3 de 20, Río Natura Monbús desde 6,75. O día non é moi aceitado. E baixando, camiño do 10%. Bueno, tamén no haber de Manresa están a defender francamente ben. Lanzamento de Alex, non, ese rebote, Muscala, toca Scott, captura Xanzopoulos. 6,5, cada vez queda menos para Milagre. Ven arriba, no bloqueo Mineraz. Ahí está Xanzopoulos, pide Mineraz, recibe Muscala. Medio corpo, vale a canastra de Mike Muscala. Y hay falta de Arteaga. Están a xogar moi pouco estos directos. Neste caso Mineraz a continuación foi un poquinho aberta, non todo rápido que debía ser, pero moi ben no lado contrario Muscala, matando a xuda do lado contrario con Mineraz. 15 puntos para Mike Muscala. Terceira falta persoal na conta de Arteaga. Vuelve a cancha Pavel Pumprala. No adicional Muscala. Con Virde Muscala. 16 abaixo. Subindo bola Beiters. Larsen, Beiters. Balón para Eriksson. Amante Pumprala. Beiters. 10 segundos de posesión Manresa. Ahí está Beiters. Axuda de Muscala, o lanzamento de Beiters, quedase corto no rebote Cougar, saca Cougar, balón para Larsen, 14 segundos, lembren, o balón de Beiters, o lanzamento, oye, de todos os xeitos, hai un erro na mesa, agora acaban de poñer a conta a 14, equivocáronse e puxeron a 24, logo foi cando se deron conta de que agora coa normativa nova, rebote ofensivo son 14, e rectificaron polo medio. Estou a ver o equipo bastante despistado, Mineraz bastante despistado. Cuarta falta persoal de Mineraz, segunda de equipo de Río Natura. Está un pouco fora de partido e moi despistado, chegando tarde as axudas, un contra un. Fala moito con el, Moncho nos adestramentos, nos partidos. Trata de que vaya entendendo e comprendendo que o baloncesto profesional o máis rápido posible, pero bueno, cada xogador ten o seu tempo, non? Sobre todos os conceptos deste equipo, que, oye, tardas en collelos, non é doado chegar e collelos, o equipo ten unha forma de xogar, unha forma de defender, en 2 días tampouco se pillan. Lles comentaba que hubo problemas na mesa tras ese rebote ofensivo. Y es 14 segundos. Eu boto a faltar, imagínate, neste tipo de situación que se reúnan os propios jugadores, oye, falar cos 5, oye, vamos a apretar un poquinho máis, a diferencia é importante e queda partido. Unha verba a tempo dun xogador, pero parece ser que no campo non hai o típico líder que achega a todos os xogadores e lles dá algún tipo de... Hombre, Oriol, Pumprala, este equipo están destinados a exercer ese papel. Pues este era o momento de achegalos. Oye, tío, falase en un momento, non sei. Falta Andrés Rodríguez, te falta Livon Kendall deste equipo, moi importante. Sí, son xogadores importantes, pero bueno, é o momento de que o liderazgo poden apoder outro tipo de líderes. Oye, en o momento que necesitas defensa,
non é nada complicado chegar, saia de tíos, vamos a morrer no campo, quedan 6 minutos. Pois mira, o que pasou foi que como non puxeran a 14 o reloxo de posesión tras o rebote ofensivo, estaban 24, logo sobre a marcha baixaron, no, estaban 19, baixaron no de golpe a 14 e eses 5 segundos tamén correron no reloxo total e eses 5 segundos foron os que corrixeron agora. O lanzamento de Eriksson, non, no rebote Scott, captura Arteaga. Arteaga que invirte o xogo, saca para Eriksson, o lanzamento de Couguer, non, ese rebote para Scott. Scott que se está faxando aí, se está faxando baixo os tabuleiros, pelexando con todos. Búmbrala. Sube Muscala pro bloqueo, balón de Búmbrala para Scott. Mineraz no bloqueo, Scott, a suspensión de Scott, lanzamento de Scott que non, o factor Scott parece que non funciona. El tira, pero non entra. Non é un mal tiro, pasa que están buscando sempre unha tipo de situación con tiro exterior en lugar de buscar o triangular. Sacar exterior con pase extra e logo meter interior, bueno, non sei. Waiters, apenas 5 minutos, lanzamento de Eriksson, tripla de Eriksson. Claro, eles están a xogar con muchísima máis paciencia, máis de 5 ou 6 pases, jugando o balón por exterior, dentro, fora, están a xogar francamente por conceptos moi ben o equipo de Manresa, que é un equipo de xogadores moi novos. 4 de 5 para Eriksson desde 6.75, 16 puntos. Scott contra Couguer, saca Scott, balón para Xanzopoulos, meteu Yaman Waiters, pedía falta, balón de novo para Manresa, aquí non pasa nada. Xanzopoulos, o reverso de Waiters, saca para Couguer, vaya lección de Waiters, o lanzamento que non, toca Muscala, rebotea Xanzopoulos con enerxía. Aí está o grego, conduce, deixa para Púmprala, penetra Púmprala, lástima. Hai falta de Eriksson, a ver a tiros para Pavel Púmprala. A falta de Eriksson, a terceira. Que fácil foi esta segunda metade, que está sendo esta segunda metade para Manresa. Iba a insistir sobre eso, parecíame que ten totalmente controlado o encontro, de que solamente un erro grandísimo pode ser que se podan, a verdade é que están a xogar a favor de marcador, o Waiters está dirixindo francamente moi ben, están a cargar moi ben o rebote ofensivo e teñen moitas posibilidades de segundas opción e logo xogan con moito sentidiño, largo, 24 segundos, buscando dentro fora el lado contrario. A verdade é que por conceptos os xogadores tan novos están moito a sorprender, pero francamente positivamente. Fallou Púmprala, máis 16 e o parcial nesta segunda metade para Manresa. Waiters. Hai que apretar un poquinho máis arriba na saída. Larsen con Mineraz, deixa para Eriksson, en elevación, por elevación, non puido Muscala e outra fácil. Moi doado, balón ao chan, un contra un, no paso de salida se saca 2 metros, as axudas do lado contrario tardías, a verdade, estános a matar todo o partido con este tipo de situacións dos exteriores, botando balón ao chan e penetrando. Dominic, excellent against Duran Scott. Excellent. I don't want that Duran Scott take us fouls. I want to be smart to use the last foul. Okay, we got 3 fouls. Hey, nobody foul if they dribble. If they dribble, it's perfect for us. Okay, help from the point guard. See, and with the foreman, be smart. Rest. Then, hey, if we rebound and pass, we play side aggressive. Don't stop every time. And if we play set offense always, horse up and horse side. You can combine, okay? They don't have to do that. Bueno, pues aí escoitábamos a adestrador de Manresa, que teñen 3 faltas. Dicía que había que cuidar esa cuarta falta, que trataron de non facela, que moito ollo no rebote. E falaba de Scott tamén, o xogador que se está tirando a maioría dos tiros neste último cuarto de Río Natura. Está asumindo, claro, non é tonto o adestrador, están a xogar un grandísimo partido, pero matizando os pequenos detalles, neste caso, un contra Scott, e logo, importante non dar segundas opcións e reboteando defensivamente para controlar, porque ten só controladísimo xogar longo en ofensiva. Entrou en cancha Iñaki Sanz. Ahí está Muscala, saca Muscala, balón para Iñaki, a tripla de Iñaki. Bueno, pues hay alguén que nota de 3 en Río Natura, Iñaki Sanz. Sí, pero pasa por xogar con conceptos como teñe que xogar. 2 pases, pase interior, a partir de aí un contra un, no momento recibe a xuda exterior, posibilidade de tiro
liberado, penetración e doblar. 4 de 21 de 6,75 para o conxunto galego. Baiters. Bueno, vaya exhibición está dando base. Bon xogador. Canastón de Baiters. Non só anotador, senón que está a levar francamente a dirección do partido moi ben, xogando a favor do marcador. Iñaki Sanz. Balón de Iñaki. Púmprala que vai con todo. Non. Balón para Manresa. O rebote para Salva Arco. Baiters. 3-20. O bloqueo de Larsen. Baiters. Eriksson con Púmprala. Tocou Púmprala. Balón de banda para o conxunto visitante. Aplausos no SAR para Púmprala. Ata a afección parece hoxe desaxustada. Está como apagada, ben claro, o desenlace está preto e non vai ser un desenlace positivo. Manresa está en situacións doadas, está a levar moi ben o partido e xogando a favor do marcador están xogando moito máis doado. Balón para Larsen, o lanzamento vale 3, non entra, pásase, no rebote Salva Arco, toca Aselin, Copé. Tocou un na bota Aselin, será balón para Río Natura Monbus. Mandarina de Larsen, pero bueno, non importa moito porque 20 puntos de diferencia e francamente ben en defensa non teñen moito problema este tipo de tiro. Agora con Corbacho e Púmprala nas alas, Iñaki na dirección, Mineras e Muscala dentro. Corbacho saca para Iñaki que finta, 10 segundos. Sube Muscala por bloqueo. O corte por dentro de Corbacho. Vai ser para Iñaki, quedan 3 segundos, deixa para Mineras o lanzamento, non, no rebote, Muscala toca Aselin, balón para Corbacho. Iñaki, 14 de posesión, lembren, 10 agora. Balón para Púmprala, penetra Púmprala, valente Púmprala, anotou Pavel Púmprala. Boto moito a faltar situacións de directos frontais, Muscala con xogador pequeno e continuación deste xogador. Eu creo que lle daría moitas situacións de puntos e de complicar moitísimo a defensa do equipo rival. É cun base como Satrústegui que é tirador, Manera, ademais. Mira Salva Arco forzando a Mineras. Salva Arco, tocou Aselin, balón para Corbacho. Iñaki Sanz. Aí está Iñaki, hai falta de Larsen. Enganchou a Muscala. Cuarta falta persoal do conxunto manresano. Están 58. Non están a xogar moito situacións que xogaban no pasado de xogar chegando, se chama o xogador con balón, recibir bloqueo directo a continuación. Este ano de momento non están a facer, están a ter moitísimos problemas este tipo de chegadas. Muscala, o lanzamento non desatinado, rebotea, Iñaki non entra, balón para Larsen, e sube bola xa Baiters. Menos dun 50. A 17. Tratando de presionar Iñaki Sanz, esgotando posesión Baiters, aí está na penetración Baiters, hai falta de Iñaki, haberá adicional para Baiters. É moi boa lectura. Qué bárbaro Baiters, vaya partidazo. Bueno, será de todos los exteriores de Manresa. Pero moi ben a opción, insiste un contra un, lee moi ben o xogo, dirixe moi ben, ademais tamén ten que en situacións complicadas asume e fai puntos. Xogador moi completo para un equipo tan novo, necesita este tipo de dirección, xogador con grande responsabilidade. En dar próximos 20 de valoración Baiters. En 23 xa está Salva Arco. En Blues en Río Natura Monbus, o el máis destacado no capítulo de valoración, pois bueno, vai ser Muscala seguramente unha semana máis. Iñaki Sanz. Aí está Iñaki buscando a Muscala acaba acompañando ahí a chapa de Aselin y ese balón será para Manresa. Están xa paladexando a victoria, bueno, xa levan algúns segundos paladexando a victoria no banco de Labruxador. Vai ser a súa segunda victoria esta temporada. Fantástico arranque para eles, que le tiñen un equipo prácticamente novo tamén. Non son novo de xogadores novos, sino que tamén de moi pequeña idade. Son xogadores francamente novos de idade que teñen conceptos moi claros, xogan moi ben a básquet, están a sorprender positivamente o equipo de Manresa. Segunda falta personal de Iñaki Sanz, cuarta de equipo de Río Natura. Non lembraba tampouco moitos encontros de Río Natura con bus que lle meteran 88 puntos, a verdade. Teñen que asustar moitísimo máis, insisto, a súa defensa, me imagino que con tempo... E sobre todo na casa, o Moncho estará, bueno, pensando... Que os meto a Madrid, vale, pero que veña Manresa tampouco entra nos planes. O lanzamento de Salva Arco, agora non, rebote para Muscala.
5 rebotes para Muscala. Ahí está balón de Pumprala, saca Pumprala para Corbacho, lanzamiento de Corbacho, sí, ese era difícil y es así. Anota así ahora Corbacho. Pongo partido 17, 45 segundos. Bueno, quedan 40 segundos, tampouco hai que desfallecer e deixarse xugar, hai que rematar o encontro. Con toda a dignidade que se pode, ollo as diferencias Vasco do marcador. Taveras. Sí, sí. Subindo bola Joan Creus. Sale Alex Hernández. Ahí está Alex. Alex, Creus, Cody, Aselin y Eriksson. Agora o quinteto de Manresa. Balón para Aselin. O lanzamento de Aselin frontal. Quedará con Iñaki Sanz. Rebotea Corbacho. Balón para Iñaki. Quedan 26 de partido, 21 de posesión. Directo con Iñaki para Muscala. Ahí está Muscala contra Aselin. Muscala coa esquerda. Non. Ese rebote. El rebote para Cody. Alex Hernández. Ahí será la última posesión de partido probablemente. Loitando ata o final. Río Natura. Ahí está Alex. Eriksson. O lanzamento de Eriksson. Non rebotea Muscala. Pues ver Iñaki nada. Non lle dá tempo, acaba o partido. Gañou la Bruxador. Gran partido dos manresanos. 71-88.